A choqueirada anda solta, chega a música, o baile e a diversión, chega o Entroido Apoio e o fai cunha das edicións máis especiais, xa que o galo Federico cumpre 30 anos. Que vos choquereiteredes todos, non? Como era? Algo así, non? Algo así, que participedes, que vos disfracedes e simplemente, bueno, que veñades a todas as actividades disfrazados para poder pasalo ben, que todos temos 4, 5, 6 cousas nos nosos fallados, nos nosos gochos e, polo tanto, ali podemos buscar, disfrazarnos e pasalo ben, e eu solo convidarvos a que o disfrutedes. Ademais, este ano o Entroido trae numerosas novidades, entre elas a creación do Entroidiño dun espazo novo gastronómico ou a modificación do percorrido do concurso de disfraces, que se celebrará o día 3 de marzo. Un percorrido máis cómodo, un percorrido máis seguro e un percorrido que para as crianzas, para que as crianzas e as familias se animasen a participar e, sobre todo, tamén para que os choqueiros veñan e disfruten tamén dese percorrido. É un Entroido pensado por e para a veciñanza. O Concello quere potenciar o Entroido tradicional e, por iso, os choqueiros e as choqueiras serán o fío conductor de todas as actividades que se realizarán nestas festas. Potenciar, como vos decía, o Entroido tradicional e a choqueirada, todas as festas temáticas que vai a haber o día 1, o día 6 e o día 9 van a levar esta figura do choqueiro e da choqueira como fío conductor e tamén, atendendo a iso, o día 1 vamos a ter unha representación dun dos entroidos tradicionais con máis renome, por decirlo así, da nosa contorna, que é a representación do Entroido de Cobres, esa exhibición das madamas e dos galáns da que vamos a poder disfrutar o día 1. Ademais, o Entroido terá un arranque estelar. O actor Xosé Manuel Esperante visitará os colexios de Poio durante a próxima semana para que os máis pequenos coñezan a importancia dos choqueiros. Sobre todo, o que nos gustaría é que eles se implicaran no Entroido e, sobre todo, que implicasen os seus maiores, a pais, nais, avós.